Asociación de Antiguos Alumnos e Alumnas, Amigos e Amigas da Universidade de Santiago, coñecida por Alumni USC, ven de estrear xunta directiva e inicia de novo as diversas tarefas que veu desenvolvendo dende a súa creación. Unha delas é unha ventá aberta a socias e socios. É un apartado na súa página web que logo tamén se reproduce na revista Fonseca, chamada así, Falan as socias e os socios. A min tocoume, como membro desta nova xunta directiva, facer a primeira entrevista da nova etapa. Teño varias honras hoxe que citar. Unha delas, facerlle unha entrevista a unha muller xoven, empresaria, Carlota López Pardo, vicepresidenta de Aresa, que logo contará toda a súa historia. Pero teño algunha máis, por exemplo, pois facer a primeira entrevista do Campus Terra en Lugo. Eso é para min un orgullo. Quero organizar dende o principio as secuencias que vamos a tratar nesta entrevista para, se é posible, non perdernos. Probablemente xurda algunha outra cousa nova ao largo da mesma, pero gustaríame que respetáramos ou que puidéramos organizarnos en tres bloques. O primeiro, como non podía ser menos, o bloque dedicado á protagonista, na que falará da súa vida vital, como eu lle chamaría, da súa vida educativa, formativa, da súa vida laboral, de como desarrolla a súa labor na empresa, de cal é o seu papel como vicepresidenta de Aresa, como conoceu a Alumni e por que se incorporou a Alumni. Todas esas preguntas vamos a ir desarrollándoas. Un segundo bloque sería falar da empresa. A empresa Aresa, o grupo de empresas Aresa, merece nesta entrevista unha presentación axeitada para que podamos conocela dende o colectivo Alumni con máis detalle. E un terceiro bloque dedicado á relación que ten a empresa Aresa coa Universidade de Santiago de Compostela. As relacións, as formas de conectar as empresas e a universidade, ou a universidade coas empresas, é algo que foi evolucionando ao longo do tempo, pero cada vez é máis directa, cada vez é máis cercana. Gustaríanos conocer como desenvolve Aresa a relación coa Universidade de Santiago e que beneficios recíprocos se poden extraer de aí. Así que, para poder empezar, repito que a entrevista vai a ser con Carlota López Pardo, vicepresidenta de Aresa, a cual lle agradezco moitísimo que dedicara un bon cacho do seu tempo a atendernos. Doulle a palabra xa. Moi ben, pois moitas gracias, José Antonio, e moitas gracias a Alumni por contar conmigo para esta entrevista e por interesarvos pola miña traxectoria e pola traxectoria da empresa. Bueno, tiña que ser así. Eu creo que xa a anterior xunta directiva tiña pensado, xa te tiña seleccionada como persona a entrevistar, non só porque a empresa teña conexión coa universidade, que sí, evidentemente, eses lazos sempre hai que cultivalos, senón por darse a circunstancia de que desde tan xoven, porque leva xa bastante tempo en Aresa, te fixeras cargo de un traballo de responsabilidade dentro da empresa. Pero, bueno, eu quería que empezaras polo principio. Donde naciche, de onde procedes, como fixeche a túa carreira vital hasta chegar á túa licenciatura e ao teu máster, que nos vas a contar en que consisten. Moi ben, eu nacín en Santiago. A miña historia é un pouco peculiar, porque normalmente o Grupo Aresa é un grupo familiar de segunda xeración, fundada polo meu tío. Normalmente as empresas familiares pasan de pais a fillos, en este caso non é así, é de tío a sobriña.
Entón, bueno, pois eu nacín en Lugo, filla de pais lucenses, bueno, el de Lugo e la de Sarria, pero eu xa nacín en Santiago e desarrollei ali pois os meus estudios desde o principio e incluso os meus estudios universitarios. Eu estudiei Dereito na Universidade de Santiago e, bueno, eu ao longo de toda a miña formación, a miña carreira, a miña idea era dedicarme ao dereito, incluso pois facer unha oposición ou, bueno, traballar nalgo relacionado coas leis. Xa no penúltimo ano de carreira foi cando o meu tío Álvaro Rodríguez Eiras falou comigo e me ofreceu a posibilidade de incorporarme á empresa, vir a Lugo e, bueno, pois iniciar un camiño que eu en principio non tiña en mente. Entón, nese momento, pois, bueno, con dudas, lóxicamente, con dúbidas, porque é unha responsabilidade, é un reto, que ademais, pois, non era a miña... Normalmente pasa un pouco, a min polo menos pasaba na miña carreira que non se contemplaba a opción de formar unha empresa ou de incorporarse a unha empresa, non era das opcións prioritarias. Podía haber algún alumno que sí que se lle pasara pola cabeza, pero a maioría pois tiñamos en mente pois dedicarnos ao dereito ou facer unha oposición, ou non era como unha opción que logo tives as cifras reais da economía e as empresas teñen un peso moi grande, pero, sin embargo, nese momento da vida, nos momentos que estabas estudiando, polo menos na miña xeración, non era unha opción que estivera moi encima da mesa. Pero, de todos modos, a pesar desas dudas e dese un pouco temor que che entra nese momento, o que pensei é que non podía desaproveitar unha opción de polo menos intentalo, é dicir, despois podía sair mellor, sair peor, pero polo menos tiña que intentalo. Entón, bueno, pois, como a miña formación non era en temas de economía, pois decidín facer un máster en Administración e Dirección de Empresas, bueno, tamén, bueno, pois, tratando de coller algún concepto que despois me servira, e tamén despois iniciei a miña carreira como enlace comercial nunha empresa do Grupo Pescanova. Desde logo, pois eso foi moi enriquecedor, xa me gustou desde o primeiro momento e a verdad teño moito que agradecer a esa empresa que me deu esa primeira oportunidade e que, bueno, pois cheguei xa con certos conceptos un pouquiño máis aprendidos. Gustaríame ter estado máis tempo, seguramente, noutras empresas antes de incorporarme á miña, pero o certo é que o meu tío pois ten 91 anos, xa daquela, estamos falando do 2006, xa era relativamente maior e quería ter tempo para bueno, pois, axudarme, non? Para tutorizarme, para ensinarme un pouco as súas experiencias. Entón, no 2006, con 26 anos, xa cheguei a Lugo, xa me incorporei á empresa e, bueno, xa un pouco, pois, casi entrando desde arriba, que xa digo que nos casos en que pasa de pais a fillos e con menos salto de idade, pois hai máis tempo para empezar desde abaixo, para ir vendo todos os departamentos da empresa, ir coñecendo todo. Eu entrei un pouco así, de golpe. Aprender noutras empresas é moi interesante, sin duda, pero claro, tamén é importante aprender na propia empresa para evitar distorsións ou vicios heredados, non? Porque cada empresa é un mundo e ten a súa forma de ser. Ti viche moi importante empezar de tan xovenciña xa a conocer a empresa desde dentro. Para min foi, eu nunca me arrepentín de como foron transcurrindo os temas, ademais, bueno, pois polo momento non saiu mal do todo. Encima tiven moitísima sorte coa xente que me encontrei aquí. Aquí xa había un grupo de persoas moi involucradas na empresa, estaba xa profesionalizada, entón o tiven moi sinxelo desde o primeiro momento. Foi unha acollida estupenda e, bueno, nunca sentín que non estaba no sitio que tiña que estar. E tamén, pois, bueno, penso que con toda a humildade do mundo, tratando de aprender, sabendo
cando entras tan xoven sabes que non sabes, polo menos sabes que non sabes, entón tes tempo para aprender dos demais, dos que saben máis, e ao mesmo tempo, bueno, pois tamén tratar de cando vas incorporando determinadas cousas e determinados coñecementos, tratar de tamén deixar un pouquiño a túa impronta e facer as cousas un pouquiño distintas. Non ten que haber unha continuidade total, pero sí primeiro, desde logo, unha aprendizaxe. Claro. Bueno, o aspecto xurídico nas empresas é moi importante, evidentemente. Que ten máis peso na túa actividade dentro da empresa? A túa formación xurídica ou a túa formación empresarial, que foi máis cortiña, un máster é sempre máis corto que tu fixeche unha licenciatura, non? Sí, sí. Que crees que ten máis peso ahora mesmo na túa responsabilidade interna? Mais a parte empresarial. A ver, o de Dereito é unha carreira, é unha disciplina que é moi útil porque está presente na nosa vida en todos os ámbitos, e no ámbito da empresa, máis. Pero sí que é certo que, claro, as miñas funcións no día a día teñen moito máis que ver coa parte de membro do Consello de Administración, marcando as líneas estratégicas da empresa, o funcionamento, o organigrama, ese tipo de cousas, e despois, bueno, pois tamén estou vinculada coa parte de recursos humanos, tamén gústame sobre todo estar de primeira man na parte de selección de persoal, bueno, pois un pouco tamén a representación institucional da empresa, a parte de legal boto unha man, pero nunca cheguei a exercela, entón hai certas cousas que, por exemplo, leva o departamento fiscal ou o departamento administrativo que eles están máis no día a día de eso, entón eu trato de aportar o que eu podo facer mellor sempre o servicio da organización, pero, bueno, non cheguei nunca a exercer, entón, claro, a forma... sei que me axuda moito, sei que ter esa formación me axuda moito a entender certas cousas, a ver o funcionamento do Consello de Administración desde o punto de vista xurídico, a ver todo o que ten que ver con contratacións, con fiscal, con absolutamente todo. Conocer eso é moi importante. É moi importante, pero sei de que está falando. Eso é moi importante. Ainda que é necesario estar ao día, evidentemente a legislación está cambiando tanto e de repente, non? Que evidentemente existe unha actualización permanente. Pero, bueno, xa ter esa base eu creo que é unha seguridade importantísima. Ben, perfecto. Mira, dando un pequeno cambio, a min gustaríame saber como te fixete socia de Alumni, por qué, a través de quen, que é o que te chamou a atención de Alumni? Nada, como falábamos antes, eu nacín en Santiago, teño moita vinculación con Santiago, porque a cidade na que nacín, a miña cidade de orixen, e tamén teño moita vinculación con Lugo porque é a miña cidade de acollida, onde naceron os meus fillos, en onde estou desenvolvendo o meu proxecto vital e profesional. Entón, tanto coa Universidade, co campus de Santiago como co campus Terra de Lugo teño moitísima vinculación persoal. E aparte deso, a vinculación que ten a empresa, que ten o Grupo Aresa coa Universidade de Santiago de Compostela desde que crearon conxuntamente o Premio Aresa de Desenvolvemento Rural no ano 2000. Bueno, pois aí tamén se creou un vínculo moi estreito que despois foi fructificando en moitas outras cousas, en temas de investigación, en temas de contratación, de captación de talento, entón, bueno, pois a vinculación é moi grande, entón, por aí chegamos a Alumni, coa relación coa universidade. Ben, a Alumni ten un obxectivo, ten varios, pero, bueno, un concreto é ser unha especie de ponte entre a empresa e a universidade, entre os egresados e a universidade. Probablemente un dos fallos que ten a universidade, non a de Santiago solamente, as universidades en xeral, é perder o contacto cos que se titulan, cos que salen xa a súa vida laboral, a súa vida profesional, a súa vida emprendedora ou a línea que queiran iniciar. Penso que
ese enlace pérdese nun momento dado. A universidade non ten tempo, tampouco vocación probablemente de decir, bueno, pois vamos a facer un seguimento aos que se titularon aquí a ver que están facendo. Claro, eso non é doado, evidentemente hai que establecer algún sistema, algún tipo de organización ou non sei como. Bueno, pois a LUNI en principio, porque a LUNI está en todas as universidades, non é que sexa solo da Universidade de Santiago. Cada universidade fundou, creou unha asociación e a partir de aí xurdeu unha denominación global que é a LUNI, que eu penso si será universal incluso, a verdade é que non me informei a tal nivel, pero bueno, probablemente. Entonces, sería bo que a LUNI pudera desenvolver ese papel. Ti que estás na empresa, que tuveche na universidade, que estás nunha empresa que ten contacto coa universidade, que idea nos trasladarías? Como crees que se podría conseguir eso? A min pareceme fundamental, porque realmente a universidade eu penso que non debería de ser unha cousa efímera na vida das persoas, é dicir, todos temos que estar formándonos constantemente, bueno, ter esa vinculación, por lo menos para o mundo da empresa, é fundamental. Todas as empresas necesitamos estar en contacto co coñecemento, non temos os medios para facer toda a investigación e todo o desarrollo polos nosos medios e temos que achegarnos a onde está ese coñecemento. Entón, a mí pareceme que é fundamental que unha organización como Alumni sexa quen de poñer en contacto e de manter esa vinculación das distintas persoas que se van dispersando, ¿no? É dicir, pues, algunhas quedarán na universidade, outras acabarán no mundo da empresa, outros no mundo da función pública, e ter unha maneira de seguir en contacto, é dicir, ao final, poñer en contacto a cousas que se necesitan, non? A partes do mundo que se necesitan, ao coñecemento coa empresa, coa sociedade. Entón, a min pareceme que é fundamental que funcione desa maneira, non? Poñendo en contacto. Claro. A ver, vosotros como empresa, imagino que faredes formación continua habitualmente aos vosos traballadores, non? Hai planes de formación continua, financiados, subvencionados, que están fora da universidade. Eu opino que, desgraciadamente, están fora da universidade. A universidade establece planificacións de formación continua, pero a través dos seus formatos clásicos, máster, títulos propios, etc., pero moi pechados. Cando realmente hai outras formas, hai recursos económicos, ademais, para axudar a formación continua de moito interés, que a veces a universidade busca precisamente esa salida, porque necesita recursos para poder facer frente a todos os programas que quere desenvolver. Ti consideras que a LUNI como intermediario ou intermediaria, porque é unha asociación, podería facer algo nese sentido, relacionar a formación continua, que ahora mesmo está moi vinculada á actividade empresarial e moi financiada pola administración pública, coa posibilidade de dar esa formación continua, como diría eu, fora de programa, por exemplo, dentro da universidade. Seguro, sen dúbida, é a fonte máis importante de coñecemento, moito máis que, bueno, pois que outras cousas máis ad hoc, é dicir, na universidade está todo. Nós, por exemplo, temos moitísima relación coa facultade coa Politécnica daqui do campus de Lugo, con veterinaria, teñen distintos departamentos cos que nos podemos falar para distintas áreas de mellora, de coñecemento, de desarrollo, de formación dos traballadores da empresa. Entón, bueno, penso que é o ideal é que a universidade se centre un pouco nese tema, non sei de que maneira podería articularse, eso xa habería que articular funcionamento para que non, bueno, pois non entorpeza a vosa función. Claro, pero é moi distinto unha formación reglada, que é o que normalmente desarrolla a universidade, a formaciones moi personalizadas, moi enfocadas a necesidades concretas que teñen grupos de especialistas, grupos de persoas en empresa, e eu creo que iso podría facerse dentro da universidade tamén. Comentei moitas veces, creo que nunca se levou a cabo. Ao mellor Alumni iso podría
fomentalo de alguma maneira, porque como asociación pois ten esa capacidade ou debería tela. Bueno, pois eu creo que esa é unha idea que teremos que considerar e que apoyaremos na túa opinión, naturalmente, e na túa experiencia, e probablemente podamos ensayala hasta en Aresa, xa veremos como se fai. Encantados estaríamos. Moi ben. Bueno, eu creo que sí, que esta parte de presentación persoal é suficiente, está moi ben, moitas gracias. Eu quería saber agora da empresa, quería que nos explicaras o que é a empresa desde que naceu, como creceu, como se converteu nun grupo de empresas, porque realmente foi creando distintos brazos, digamos, para chegar a necesidades diversas do campo de Lugo, e imagino que de todo Galicia e de máis aínda, non? Pero eso contando tú. Pois o Grupo Aresa é un grupo de empresas que tratan de dar un servicio integral tanto na parte agrícola como na parte gandeira. Fundouse no ano 71, xa cumplimos os 50 anos, a empresa matriz foi Aresa, que é a encargada do desarrollo de solucións de fertilización, en sentido amplio, fundamentalmente basado en fertilización química, pero tamén temos varios proxectos de investigación para fertilización orgánica, en base a residuos, etc. A nosa actividade está na cornisa cantábrica e norte de Portugal. Temos moita vinculación con Lugo, que é a nosa sede, o lugar onde empezamos, que temos uns clientes de moitísimos anos con moita vinculación. Xa máis recentemente, a principios dos anos 2000, xunto con outra familia, creamos Cecoagro, que ten unha fábrica de piensos de gandeiría, tamén distribución de piensos de mascotas, sementes, fitosanitarios, enxilaxe, etc. Por último, temos as tendas Todo Campo, que xa son de venta ao público, de todos os produtos que acabamos de mencionar, e aparte, outras cousas, animales vivos, plantas, temas de ferretería, pequena ferramenta, un pouco todo este tipo de cousas, é dicir, ao final estamos presentes en todo o que ten que ver con agricultura e gandeiría, e a nosa vocación é dar un servicio integral, tanto a nivel servicio como a nivel producto, en os agricultores e os gandeiros na súa actividade. Eu vin unha entrevista túa do 2019 en La Voz de Galicia, na que decías que o sector primario é fundamental. O sector primario non pasa polas crisis que pasa en outros sectores porque temos que comer. Creo que era un razonamiento daquela, me parece. É evidente. Ademais, non mentías, nin tes que cambiarlo ahora probablemente. O sector primario é moi descoñecido polas novas xeracións actuales, non polos urbanitas, non sei se chaman así, supoño que sí. Bien, que nos explicarías tú do sector primario, que o conoces ben como cliente vos o consumidor, e como un sector que é primario, pero que produce uns bienes iniciales indispensables. Que opinión che merece o sector primario? Como o enclavarías? A ver. Pois voume remitir entón ás palabras do 2019, porque eu penso que é o sector fundamental do modo de vida do ser humano. Dicir, se non tiveramos inventado a agricultura e a gandeiría, pois seguramente teríamos que dedicar todos os nosos recursos a recolectar e a cazar, e xa non poderíamos desarrollar nada máis, ningunha outra actividade. Entón, é o fundamental, é dicir, é un sector totalmente estable, coas seus altibaixos, coas súas subidas e baixadas, pero é un sector que nunca vai a desaparecer, porque entón desaparecería a especie humana. Por outro lado, o que decías, é un descoñecido, eu creo que moitas veces se pensa que non está tan desenvolvido como está. Está moi desenvolvido, está moi tecnificado, moi profesionalizado. O que ten que ver con Galicia, pois a base casi da economía de Lugo e de Galicia, pois é unha das máis importantes. E ademais somos unha zona privilexiada para o tema agrícola e gandeiro. Para empezar, temos auga, que non é unha cousa xa que se poda decir en todas partes. Xa un ben de luxo, non? Exacto. E ademais temos
un ecosistema tanto de empresas como a nivel universidade, como centros de investigación, que favorece moitísimo o desarrollo de iniciativas e de empresas realmente moi potentes e de creación de riqueza na nosa comunidade. E ademais temos o prestixio que teñen os alimentos de Galicia, que é a sorte de poder consumilos aquí dunha maneira cercana e directa, pero bueno, tamén como fonte de riqueza, de cousas que levar a outros territorios desde aquí e que levan o nome de Galicia pois moi alto. Sí, ben, todo iso que dices é importante. Na Escola Politécnica Superior, da que eu fun docente ata fai 5 meses que me xubilei, das unha formación moi variada en todos os ámbitos e aspectos técnicos e de coñecemento orientados á explotación agropecuaria, á mecanización, á explotación agraria en sí, á horticultura. Sin embargo, eu noto que a maior parte dos alumnos que estudian unha enxeñaría agrícola ou forestal pensan no sector servicios, pensan en ser técnicos dunha empresa, en ser técnicos dun estudio técnico, por exemplo, de profesionales de enxeñaría. Poucas veces pensan no sector productivo, no propio sector primario, para o que se lles dá formación. Que idea lles trasladarías para que cambien tal vez a súa forma de ver as cousas neste sector, que non é fácil, non é doado, evidentemente é complexo traballar no agro, pero para algunhas persoas, polo menos que salen na prensa de vez en cando, parece moi bonito. Sí, home, claro que é bonito. Eu o que lle poñería é exemplos. Como falábamos antes, nós temos o Premio Aresa de Desarrollo Rural coa Universidade de Santiago de Compostela. Este último ano, nesta última edición, foi premiada por Casa Grande de Xanceda, que é unha empresa totalmente rural, é dicir, o que teñen son vacas, fan yogur, pero fan... Vacas mimadas. Moi mimadas, cun uso das redes sociais espectacular, cun desarrollo de marketing e de produto envidiable. Bueno, son un caso dunha rapaza que vivía nunha cidade e volveu á explotación dos seus avós e fixo algo que os seus avós xa mimaban moito as vacas, pero non fixeran Casa Grande de Xanceda. Entón, persoas con formación que volven ao campo e que onde hai oportunidades e onde hai prestixio dos produtos alimentarios e onde hai unhas condicións favorables, teñen unha oportunidade de facer un desarrollo, un negocio, unha empresa e un proxecto vital. Eu creo que é moi interesante e que non digo que sexa sinxelo, porque sinxelo na vida non hai nada, pero que deben de contemplar esa oportunidade, o sea, esa posibilidad. Igual que eu decía que cando estaba na universidade non contemplaba o mundo da empresa, pois penso que moitas veces non contemplamos esa posibilidad. É unha posibilidad que, se a traballas e sale pa diante, é unha das opcións de traballo máis bonitas que pode haber. Claro. Bien, eso precisamente enlaza xa co último bloque que eu tiña previsto, que a empresa e a universidade, a conexión da vosa empresa é evidente, falaxe xa do Premio Aresa, creo que tedes aulas co voso nome en algunha facultade do campus de Lugo, tamén nos contarás algo deso, precisamente porque decidirse pola empresa significa conocer un pouco a empresa. Gustaríame que analizara, se é posible, este modo que na reforma última de universidades se estableceu para facilitar ou para potenciar o coñecemento da empresa desde a propia formación universitaria a través dos grados duales. Esa situación que che permite facer polo menos as prácticas en empresa durante a túa época formativa e incluso cobrar un diñeiro por esa actividade, seguramente axudará que antes
alumnas e alumnos se decanten pola empresa, probablemente. Ti que pensas deso? Sin ningún xénero de dúbida, ademais, tamén nos axuda as empresas, porque xa poder coñecer a eses estudiantes nas súas etapas formativas, bueno, pois xa coñeces a persona e o mellor despois xa queda a traballar na empresa. Para nós é un éxito total se conseguimos coller unha persoa en prácticas e que despois quede con nós, porque polo menos na nosa empresa o que buscamos, que cada vez é máis difícil, pero a verdade é que temos unha taxa de éxito bastante grande, é que a xente pase con nós a súa carreira inteira. Non somos unha empresa que queiramos que a xente este 5 anos en marche, nós queremos que queden, que estén a gusto, nos estar a gusto con eles, que se fidelicen, que se queden aquí con nós ata que se xubilen. Entón, nos acollemos sempre a xente de prácticas, é dicir, todas as convocatorias que saen, nos mandamos oferta e agora mesmo temos un rapaz en prácticas, en verano entrará outro da Politécnica, os dous, para nós é unha maravilla e penso que para eles tamén lles sirve. Nós sempre lles decimos, a ver, en que queredes centrar as prácticas, que vos interesa? E tratamos de adaptarnos aí e despois que pasen por todos os departamentos e vayan vendo un pouco o que hai na empresa. Eu penso que a min hubiérame gustado cando estaba na universidade facelo. Penso que é moi vantaxoso para todos. Ben, evidentemente non todas as empresas teñen unha filosofía de colaboración universidade-empresa e non en todas as empresas se encontran esas predisposicións que axuden a alumna e alumno a incorporarse, a facer tarefas relacionadas coa súa formación. Non pasa sempre así, pero, bueno, o ideal é conseguir eso. Evidentemente, se iso é positivo nunhas prácticas que duran un verán nada máis, moito mellor será se se chega a implantar o sistema dual, que eu creo, polo que leín, que donde máis implantado está é no País Vasco, en Cataluña, seguramente porque hai máis tecido empresarial. Pero, bueno, se nos vimos a Lugo, teremos que irnos a empresas relacionadas co agro, teremos que irnos a explotacións gandeiras, teremos que irnos a empresas relacionadas con maquinaria, pero tecido empresarial sí que pode haber, non? Tú crees que podría ter éxito un grado dual? Eu penso que sí, porque é un paso máis, o que falamos, dese coñecemento mutuo do alumno á empresa e da empresa ao alumno. Entón, eu penso que pode ser interesantísimo. E, ademais, as empresas estamos preocupadas coa captación do talento, cada vez máis é máis difícil atopar, cada vez hai menos alumnos universitarios, menos egresados, e cada vez é máis difícil atopar xente para dar relevo ou para novos postos de traballo que se van creando. Entón, ademais, bueno, pois aquí no caso de Lugo, que falábamos de empresas agrícolas e empresas gandeiras, temos un campus terra que está moi vinculado co agro e co rural, ademais especializar que está especializado neses ámbitos. Entón, eu penso que é unha idea excelente. Bueno, pois a ver, habrá que plantearla, habrá que contar con vos tamén para facerlle entrar en razón á universidade, a ver, non? Mira, unha cousa, porque sí, é importante eso que me dices, pero como xa tedes esa vinculación vos coa universidade, que non todas as empresas teñen, gustaríame saber como se logrou eso, quen deu o primeiro paso? A universidade contactou con vos ou foi a propia empresa a que quixo leválo adiante así? Como foi iso? Neste caso foi Álvaro, foi o fundador da empresa, o meu tío, que no ano 2000 se lle ocurriu a idea de crear o premio Aresa e pensou que o seu socio tiña que ser a universidade sí ou sí. E o certo é que nese momento estaba de reitor Darío Villanueva, achegouse a falar con el, e o certo é que acolleu cos brazos abertos, desde o primeiro momento todo foron facilidades, desde entonces hasta ahora. Sí que é certo que moitas veces eu penso que as empresas nos costa achegarnos á universidade, moitas veces non sabemos por onde empezar ou a quen hai que falar ou se vai haber boa disposición ou non, pero neste caso foi así, pero penso que cada vez tamén desde a universidade se fan máis esforzos por achegarse á
a empresa. Eu noto co Campus Lugo que tamén hai esforzo por vincularse ás empresas, porque estemos en moitos ámbitos dos que podemos, vamos, pero dos que debemos, pero estar vinculados e ter ese coñecemento, por lo menos para que haxa eses foros de contacto e que non sexa tan difícil saber a onde tes que acudir cando tes unha necesidade. Claro. Bueno, a época de Darío Villanueva é a época do 500 aniversario da USC, Galicia Fulgit. Ben, un momento interesante. Bien, bueno, eu creo que chegamos ao final desta entrevista. Non sei se queres decir algo máis en concreto que che quedara por aí no tinteiro. Agradecervos xa digo, que contarades con nós e animarvos a seguir colaborando coas empresas, porque desde logo pola nosa parte hai as ganas e a voluntade, e cóstame que pola vosa parte tamén. Pois é interesante. Sí, a ver, sin lugar a dudas, a necesidade, digamos, que xurde na universidade de relacionarse coas empresas se cadra ben tamén condicionada polos sistemas de financiamento da investigación. Cada vez exíxese máis que haxa transferencia, que o que se investiga este vinculado coa etapa productiva, que sexa aplicable, non? Entón, bueno, a veces, cando che poñen condicións, das pasos que noutro caso non darías, non? Pero, bueno, si teñen un resultado óptimo ou excelente, pois moitísimo mellor. Bueno, as gracias teño que darchas eu, tenchas que dar alumni por prestarte a esta entrevista, por pasar este momento que sempre tenso estar diante unhas cámaras, polo menos para min. Así que nada, agradecerche enormemente que nos recibiras, que nos responderas e que nos trataras con tantísimo cariño e amabilidade. Moitas gracias. Bueno, así foi a entrevista primeira do Campus Terra. Espero que poidamos facer moitas máis con persoas da talla de Carlota López Pardo, con persoas xóvenes, homes, mulleres, que se dediquen a actividades empresariales, sobre todo vinculadas tamén coa universidade.